astronomía naceu case ao mesmo tempo que a humanidade. Os homes primitivos xa se quedaban maravillados co espectáculo que ofrecía o firmamento e os fenómenos que ali se presentaban. Ante a imposibilidade de encontrarlle unha explicación, estes asociáronse coa maxia, buscando no ceo a explicación dos fenómenos sucedidos na Terra. Isto, xunto coas supersticións, dominarían as creenzas humanas por moitos séculos. Moitos anos de observación sentaron as bases científicas da astronomía con explicacións máis aproximadas sobre o universo, ata que apareceu Galileo Galilei. Bos días a todos e todas. Recentemente, o Colo de Pazos enviou-me un WhatsApp solicitando a miña sabiduría. Os meus coñecementos sobre o universo botaron por terra moitas das teorías existentes naquela época. Eu, xunto co meu compañeiro Copérnico, estaba convencido de que a Terra non era o centro do universo. Había outros planetas que tamén tiñan vida e para que volo creades, hoxe tería a oportunidade de amosarvolo. Estou observando movimentos extraños no espazo. Parece que diviso unha mancha vermella que se move en círculo. Sí, é o planeta Marte. O planeta Marte ten esa cor vermella porque está oxidado. No seu solo hai ferro avermellado polo aire. Os seus polos, como na Terra, están cobertos de xeo. Marte ten dúas pequenas lúas chamadas Fobos e Deimos. Aínda que non se demostrou, se sabe que os marcianos existen. Tanto é así que hoxe aterraron aquí e traennos unha mensaxe dedicada para todos os terrícolas.